Obradoiro segue sen gañar fora de casa nesta liga. Visitaba o Guipúzcoa, último clasificado, e coa derrota os de Moncho Fernández quedan a só dous partidos do descenso. O equipo santiagués tivo unha mala posta en escena, algo habitual esta temporada que o lastrou para o resto do partido. Illumbe era unha cancha asequible para sumar a primeira vitoria a domicilio e para cortar a dinámica perdedora na que está inmerso o Obradoiro. Un Obradoiro que necesita un cambio para evitar complicacións futuras. O Guipúzcoa Básquet, derradeiro clasificado, dominou desde o principio. Sabedor da importancia do encontro, moveuse sempre nun resultado favorable con diferenzas cómodas. Gañou o primeiro parcial por 5 puntos, 23-18. E no segundo puxo as bases do seu triunfo, un 29-16. O descanso, o Obradoiro perdía de 18 puntos. A volta de estiarios, o conxunto de Moncho Fernández reaccionou cun parcial de 8-0. Albiscou esperanzas de remonta, pero todo quedou nun intento. Santi Justa foi o único que se salvou da queima. A máis de 16 puntos aportou intensidade e garra a un equipo con xogadores dos que se agardaba bastante máis. A boa noticia para o Río Natura Mombús é que salvou o Averás. Acabou perdendo de 7 puntos, 82-75. Nosar gañara de 13. E despois do partido, Moncho Fernández queixouse da arbitraxe. Obradoiro asumiéronlle 34 faltas. 34 faltas me parecen exageradas. Yo creo que ha habido muchísimas. Incluso la técnica que le pitan a Santi Justa, que está totalmente fuera de lugar, ¿no? Tenemos que hablar del criterio, ¿no? Y el criterio, un jugador levanta la mano, si eso es técnica, pues hay que pitar muchas técnicas. Me imagino que el que tenga 18 años también influye. Yo creo que hay muchas acciones que no son faltas, muchísimas. Creo que no se ha favorecido nada el arbitraje. Nin os tapóns de Alec Brown, líder da xornada con 3, nin o empuxe de Santi Justa, 16 puntos e máximo anotador do Obradoiro en San Sebastián, 18 anos e que gran mate. Pero os de Moncho Fernández non puideron co Guipúzcoa, e agora os vascos saen do último posto e meten en problemas os galegos. O Obradoiro perdía por 16 puntos preto do descanso. Yo creo sobre todo que nuestro uno contra uno defensivo no existió. En ninguno de los dos cuartos, eso nos costó pues unos 18 puntos abajo, ¿no? A paulatina reacción non deu para remontar, e menos mal que a diferenza final de 7 puntos deixa o básquet Averás a favor do Obradoiro, grazas aos 13 de renda do SAR. Se consuela el que no quiere, ¿no? E bueno, pocas cosas para sacar positivas. A segunda parte, defensivamente, quizás, y sí, el Averás, como tú dices. Tres equipos ten por baixo o Obradoiro: Sevilla, Guipúzcoa e Estudiantes. Cun só triunfo en 11 xornadas, empezan a prenderse as alarmas no Río Natura. Da derrota en Donosti, mos quedar cando menos con dous nomes: Alec Brown, que entrou no quinteto da Liga, e, sobre todo, quedamos con Santi Justa. Como na pasada xornada, volveuse o mellor do partido. Anotou este espectacular mate con tiro adicional ante Marcus Landry. Foi o xogador do Obradoiro con máis minutos na cancha e tamén máximo anotador do equipo. Justa, con 18 anos, graduouse na zona. 5 derrotas consecutivas, 10 nos últimos 11 partidos, a última ante o Pechacancelas. Non é a primeira vez que Río Natura Mombús non entra nun partido ata a segunda parte. Cando quixo remontar en San Sebastián, perdía por 18 puntos e foi tropezar ademais cun arbitraxe de récord. As xornadas pasan sen que se resolvan os problemas máis graves. Son o terceiro equipo que máis balóns perde e o terceiro que menos rebotea. O conxunto que deixou en 69 puntos o Barça apañou 82 co último clasificado. Guipúzcoa Básquet está agora a dous partidos,